O refraneiro da o calendario laboral de labregos e mariñeiros, pero non marca por días, senón por santos ou por feitos da señora natureza. Na Fonsagrada di o refrán que en abril fan os paxaros o niu. Alí din niu e non niño. Abril saca a espiga a descubrir. E segundo o refraneiro, neste mes tamén agroman os acios d'uvas. Viño de abril, un gran xentil. Viño de maio, pouco e malo. Todo iso son sinais que dá a natureza para que o home acompase a súa actividade. Así, dice que, cando ven a bubela e o chau garrido, sementa o teu millo. O chau garrido é o ouriolo e abril é, polo tanto, o tempo de botar o millo. As podas xa teñen que estar feitas. Polo abril xa só poda o labrego ruín. Santa Engracia é o 24 de abril e o refrán di, pola Santa Engracia sementa a liñaza. Ainda vai frío, por iso o dito aconsella. A velliña que quixo vivir deixou leña para abril. O refrán que máis galegos lembran é o de abril augas mil, pero non debemos entendelo no sentido de que sexa o mes máis chuvioso, cousa que sería falsa, senón como a entenden os labregos. Segundo eles, abril é o mes no que compre máis a chuvia, no que é máis beneficiosa, e isto tamén se espella no refraneiro. Así, é doado escoitar que choban abril e maio, inda que non choban todo o ano, ou que choiva de abril en chocarro e o barril. Outro refrán di que abril chuvideiro en chocabaceiro. O refrán en abril augas mil fala de choivas intermitentes, 33 cada día, e esa choiva debe ser mainiña, como di o refrán, choivas de abril escoadas por un mandil, ou peneiradas por un mandil. E pola contra, se non chover, as uchas quedarán baleiras e soarán como a tambores. Lama de agosto e pó de abril fan tocar as uchas como o tamboril. Ben falado. Que doce de entroido ten unha forma semellante a unha parte do corpo? Orella, ves como sabes? Contan que dunha vez un rei quixo facer unha obra de arte extraordinaria que fose a admiración do mundo enteiro e trouxese moitos turistas. E encargoulle a un ourive facela en ouro macizo. E fixoa, era un carro tirado por uns bois. E viñeron os súditos todos e quedaron maravillados e dixeron: non hai cousa no mundo tan bonita como esta. Hasta que veu un labrego estivo mirando e dixo: xaneiro xeadeiro, febreiro sarabieiro, marzo venteiro, abril augas mil, maio pardo e San Xoán claro, valen máis cos bois e o carro. E que quere decir? Que cando todos os meses traen as súas características, a agricultura produce para todos e é ben para todos mellor que para uns poucos. En tempo de crise entendémolo ben. Isto quere decir que abril augas mil é un anaquiño dun refrán moito máis grande. Abur.